Horas antes do inicio da apertura da carpa, onde ia ter lugar a degustación, a carón da lonxa, foron formándose longas colas. A ocasión ben o merecía. Todos querían probar o que para moitos é o rei do marisco, o percebe, un produto no que a Guiño ten moito que dicir, e do que aproveitan para gabarse. A fronte dos fogóns, como fan dende hai unhas 24 edicións, os propios percebeiros. Eles son os que mellor entenden de como debe cociñarse este manxar da nosa ría. Na festa repartiuse unha tonelada de percebe, acompañado, como é tradición, de cachelos. Entre as autoridades presentes non quixo faltar á cita o novo conselleiro do mar, Alfonso Villares, que aproveitou a súa visita a Guiño para destacar a importancia desta festa gastronómica e o traballo dos profesionais do mar, para dar a coñecer en todo o mundo a calidade dos produtos que ten Galicia. Durante o acto, e como ven sendo tradición nas últimas edicións, procedeuse tamén á entrega dos percebeiros de honra, que foron a parar este ano o anterior alcalde, Manuel Ruiz, e a Rubén Lijó, veciño da localidade e que durante 15 anos traballou como rescatador no helicóptero Pesca 1 de Gardacostas de Galicia.